Vamos a ver, estamos aquí para presentar unha iniciativa que quixemos facer entre Teixetelder e a Cruz Vermella da Estrada, que é sacar unha recaudación de fondos para proxectos que se van a facer aquí no noso concello, e sería, unha das iniciativas é facer un calendario que imos vender a un precio de 3 euros, e todos os fondos recaudados, o sea, o precio íntegro do calendario, será destinado a Cruz Vermella da Estrada. No calendario son fotografías prácticamente da agrupación en diferentes momentos, todas usando diferentes vestuarios ou instrumentos, e a eso é precisamente un pouco. Si se venden todos, que sea a intención, pois que os 3.000 euros vayan para Cruz Vermella. Dar as gracias a Teixetelder por esta iniciativa tan solidaria. Non pudo vir o presidente, que me disculpo, pero todos os voluntarios parecernos unha iniciativa moi boa, e darvos gracias por contar con a nosa entidade para esta recaudación. A outra cosa, comentarvos, que tamén parte principal do calendario son os colaboradores que hai, principalmente a parte da Cruz Vermella, tamén colaborou o Concello e a Fundación, e despois empresas privadas como Grafideza e o fotógrafo Tono Arias. Vamos a ver, a iniciativa foi así un pouco apresurada, con ganas de facer algo. Xa o fixemos ano pasado, xa tiñamos pensado facer algo ano pasado, pero escapándonos un pouco do que sería a típica actuación cobrando unha entrada e demais, non? Entón dixemos, que algo que perdure un pouco máis no tempo, que ao longo de todo o ano, que o logo da Cruz Vermella tamén este presente ao longo de todo o ano e demais, había posibilidade de facer varias iniciativas ou centrarnos nesto. E esa foi precisamente a cuestión. Era a idea que participaran todos, pero, por cuestións de que teñemos compañeros que están estudiando fora ou días de traballo ou demais, tivemos, como xa íbamos moi tarde, houve que poñer a sesión de fotografía un día concreto, e agora mesmo non che podo decir, non sei se son 20 tantos os que aquí estamos, e houve compañeros que non puderon estar, que lles apetecía estar pero que non puderon, e como xa digo, íbamos tarde para sacar o calendario, non podíamos pospoñer un día que estivéramos todos, aparte tamén era complicado. Esperemos que para o ano que ven volver a sacalo, e aí sí xa estar todos, non? Pois a verdad que levamos 2 anos que estamos tendo que dar alimentos que non entregábamos, kit de hixiene, un pouco tamén en colaboración co Concello. Ahora mesmo hai 3 bancos de alimentos na Estrada, está por un lado Cáritas, está por outro lado o Concello, e estamos nós que estamos atendendo os casos de urxencia antes de que se incorporen no Concello, ou derivados directamente por eles. E a verdad que hasta fai uns anos non nos dedicábamos tanto a este tipo de actuación, simplemente facíamos actividade con maiores, con nenos, máis lúdicas, ou mellor máis de traballo social e non tanto de axuda. E máis, desde Cruz Vermella, o ano pasado fíxose unha cousa que non se fixera en España fai moitos anos, que foi un chamamento. Normalmente os chamamentos Cruz Vermella fainos a nivel de cooperación internacional, pero non en España. Hubo un chamamento para recaudar fondos, eso. Aquí na Estrada estamos contando con moitas entidades, non só con Teixetelder, senón no Manuel García Barros tamén fixeron unha recaudación cun libro que nos deron tamén os fondos. A venta do libro foi toda para nós tamén. A nivel crisis, por exemplo, a nivel de situacións de crisis, non te podía decir, porque desde xaneiro a hora aumentaron moitísimo, pero este último mes, por exemplo, fixemos 4 talleres de alimentación e hixiene. Dimoslle a formación en alimentación e hixiene e despois demoslle un vale de compra no supermercado que foi financiado polo Concello, e foron 40 familias, 40 personas que asistiron ao curso e que levaron os vales solo neste mes.